Se escoita. Réplica la señora Díaz. Gracias, presidenta. Señor Feijóo, quedou retratado na súa política fiscal. Voulle decir, mire, os que pagan 4,5 euros neste país, que son moitas persoas, moitas familias, supoñen unha renda per cápita de 1.125 euros ao mes, segundo as normas que vostede acaba de citar. ¿Sabe canto é eso nesa renda salarial, señor Feijóo? Exactamente o 7,2% no salario de calquer traballador ou traballadora que teña sorte de ter emprego. Si Pablo Isla ou Amancio Ortega adican o 7,2% das súas rendas salariais, señor Feijóo, vote vostede contas, porque sobre 1.125 euros e o que gañan Pablo Isla, segundo o seu modelo, dende logo, a súa sociedade é profundamente inxusta. Vostede acaba de quedar retratado, señor Feijóo. Acaba de quedar retratado. A única igualdade se practica a través do artigo 31 da Constitución, da progresividade fiscal e, efectivamente, de que Pablo Isla non tribute a través dunha SICAP co 3% ou 5%. Esta é a clave. E cando falamos dun servicio compensatorio, falamos de igualdade. Falamos de que un neno, nena, pobre, que existen en Galicia, coma ao lado do fillo ou filla de Pablo Isla e os mesmos, os dous, coman o mesmo e teñan a mesma educación. Por eso é compensatorio, señor Feijóo. Non fala vostede de outras autonomías aquí moi perto de nós, Asturias, 3 euros o menú, pero non é eso, é que nos entendemos que por ser un servicio complementario ten que ser gratuito e ten que afectar a todos os nenos e nenas. E, señor Feijóo, non xogue con Compostela, porque volvo a decirlle, si en Compostela quixeran prestar ese servicio directamente, vostedes yo impedirían, non sería posible. E remato xa, señor Feijóo, vostedes como con Galeano, como di Galeano, están construindo un modelo social que pasa das comidas dos fogóns a comida chatarra, a comida de plástico. E nós non queremos esa sociedade para os nosos fillos e fillas. Queremos educación en igualdade. E nos gustaría que nos diga se vai mudar o sistema ou vai seguir facendo negocio co mesmo. Nada máis e moitas grazas.